Non creo que esa pastelería sexa o mellor sitio para un diabético, verdade, Gemma Rodríguez, endocrina? Non, pero bueno, tamén de vez en cando, pois sempre temos que ter algún día libre, algunha festividade, e sempre hai que priorizar de que a maior parte dos días temos que comer de forma saudable e algún día pois sempre podemos disfrutar dun doce, dun día especial. Disfrutar bendito, porque facelos en culpa, quero dicir, non? Se se trata dun momento puntual, non pasa nada. Un día puntual non pasa nada, o máis importante é o que fagamos todos os días. Bueno, xa saben vostedes que estamos hoxe no Día Mundial da Diabetes, centrado na actividade laboral, e queremos preguntarlle a Gemma se é posible levar unha vida laboral normal tendo diabetes. Pois creo que sí, podemos levar unha vida completamente normal tendo diabetes. De feito, na consulta, aos pacientes sempre lles decimos a persoa ten que vivir coa enfermidade, non vivir para a enfermidade. É dicir, o que hai que facer é, na medida do posible, adaptar pois a nosa vida o que nos require a enfermidade que temos, pero sempre integrándola para poder seguir facendo nosas actividades. Sempre poñemos o exemplo pois do futbolista do Real Madrid que ten unha diabetes tipo 1 desde pequeno, xogador profesional, outra xente pois que... Quen é? Non sabía isto. Nacho, pode ser. Vale, non sei moito de fútbol, xa me preguntaron. Bueno, pero sería un exemplo fantástico para entender que non só podes, coas ferramentas axeitadas, levar unha vida normal, senón tamén unha vida plena e exitosa, porque aínda existe como un certo estigma en torno a esta enfermidade que, ademais, pois cada vez é máis habitual, porque alrededor do 14% da poboación adulta ten diabetes tipo 1 e cada vez hai máis cativos que debutan moi noviños tamén coa diabetes. Sí, claro, o maior problema que temos é que a diabetes tipo 1, que é clásicamente coñecida como dos nenos, está crecendo o número, a incidencia, pero tamén a diabetes tipo 2, que é a típica máis coñecida dos adultos, efectivamente tamén está aumentando en porcentaxe e, sobre todo, está aumentando moito o porcentaxe de xente nova que ten diabetes tipo 2. E por que aumenta esa porcentaxe? Pois porque a maior parte da diabetes tipo 2, a principal causa que leva a desarrollar esta enfermidade é o exceso de peso. E claro, xa sabemos todos que, desgraciadamente, en España temos unha alta prevalencia de obesidade, non? De feito, en Galicia, máis ou menos, estímase que o 24% da población ten obesidade. Claro, iso vai incrementando o risco de diabetes e así van as dúas da man. Porque cambiaron os hábitos alimenticios e cada vez hai máis comida preparada, comese máis depresa. Hoxe temos aquí, creo que, unha dieta saudable que é o que se lle recomendaría a calquera, pero sobre todo a unha persoa que teña diabetes, non? Sí, realmente, nosotros na consulta o que sempre intentamos insistir é que as recomendacións nutricionais que damos á persona que ten diabetes son as mismas que debería de facer toda a familia. De forma xeral, damos esos consellos. Coidarnos, claro. Efectivamente, de feito, é algo moi bon, porque moitas veces toda a familia cambia o seu estilo de vida e empeza a comer dun xeito moito máis saudable, porque se vemos realmente unha persona con diabetes de forma xeral ten que comer máis ou menos igual que calquera de nosotros que non temos diabetes. E con estes alimentos que temos por aquí, que vexo que hai diferentes tipos, e un prato aquí baleiro, que penso que nos ven fenomenal, para montar como sería unha ración saudable pois dunha comida, por exemplo, que a mediodía, non? É un pouco cando máis nos sentamos a comer, ou deberíamos con tempo. Como podríamos distribuir este prato para que fose algo equilibrado? Claro, generalmente nosotros damos unha recomendación xeral, logo sempre se individualiza, pero para que todo o mundo poida levar para casa, o que recomendamos é o típico plato de Harvard, que é como coñecido clásicamente, que é que collemos o plato, a mitad do plato serían verduras e frutas, e a outra mitad o dividimos en 2 cuartos. Podémolo montar, facer. Sí, non puxemos cousas moi apetecibles na mesa, hai que decir. Bueno, unha coliflor, estamos en tempos de coliflor, creo, non? Por lo menos produtos de temporada. Entonces, sempre intentar priorizar produtos de temporada, de cercanía, pois nosotros teremos ahora grelos, navizas, pois sempre intentar, se o temos na casa, porque non o vamos a usar. Pois sempre intentar eso. A mitad do prato, generalmente, o que recomendamos é que sean verduras e frutas. Vamos a variar un pouquiño e meter, por exemplo, a xudía. Un pouquiño de xudía, que lle dá tamén un pouquiño de que sempre lle dá un pouco de color. Moitas veces tamén é
a maneira de preparala, non? Porque podemos consumir coliflor e non ten por que ser cocida sen nada. Podemos botar unha alladiña, podemos facer isto que se fai agora moito, non? Que se saltea ralada que parece como un falso arroz. Colirroz, chámaselle colirroz. Colirroz, sí que se que moderno. Sí. Pero todo isto son xeitos distintos. Non me digas nada que estou co endocrino, que logo me rizan. Pero é certo que ás veces non ten por que ser aburrido comer dun xeito saudable, non? O que temos que facer é sempre mostrar que este xeito de comer é o mellor, é facer que as verduras sea algo entretenido desde a infancia, desde os nenos pequenos. Sábese que, ainda que estamos hablando de outra cousa, pero que os nenos pequenos hasta os 6 anos é cando se lles inculca os hábitos dietéticos nutricionais, entón é moi importante desde que son pequeniños enseñarlles que é saudable, sobre todo que é divertido, están ricas as verduras. Falta o cuarto de hidratos e o cuarto da proteína. Preferimos legumes, arroz ou pasta, temos de todo en botica. Nosotros non solemos prohibir nada, simplemente que temos certos alimentos que nos gustan máis. Por exemplo, o arroz, o problema é que ese non é integral, entonces sempre priorizamos alimentos integrales. Por arroz. Non dábamos demonizar o non integral. Pero a pasta, mira, parece que sí, non? É integral. Entonces podemos tomar un pouquiño de pasta, as legumes tamén son moi boas, que para a xente nova, como sabedes todos, están un pouco abandonadas as legumes, non? Que non consumen moito. Entón, dos hidratos de carbono recomendaríamos tomar un cuarto de plato. E primeiro cocelos, Claro, primeiro cocelos. Entón, vamos poñer así, máis ou menos, que non sei se estou aí nas proporcións correctas, pero bueno, para que veamos. Un cuartiño máis ou menos, Imos cumprindo, está se vendo aí. Moi ben, perfecto. Un cuarto de plato. Dos hidratos de carbono. Os hidratos de carbono, de forma xeral e para que a xente nos entenda de forma simple, decimos que son principalmente a pasta, o arroz, as legumbres, a patata e o pan. Entón, sempre lles decimos que un cuarto de plato é onde deberían de estar esos alimentos. Vale? E priorizar os integrales, que nos van facer subir menos o azúcar. Pero non prohibilos, como en algunhas dietas restrictivas, o sea, está moi ben desbotar eses mitos, non? Hai que integralos na dieta, pero dun xeito máis saudable posible. Vale. E vexo aí proteína. Perdóname a mí, pero estaba pensando, nos datos que dabades antes, o 14% da poboación pois é diabética e moitos estamos infradiagnosticados, que moita xente non o sabe. Estaba pensando en concreto nun amigo que ten os meus anos e aí un ano lle dixeron que era diabético e viuse abaixo. Que lle decimos a esa xente? Bueno, pois o primeiro é que non hai que virse abaixo, senón que hai que intentar controlar a situación, non? E nosotros, desde o sistema de salud, temoslle que axudar a levar a súa enfermidade, desde todos os puntos, desde enseñarlle uns hábitos, cambiar o estilo de vida un pouco, axudarlle con diferentes tratamentos e, sobre todo, de decirlle que vamos a intentar, na medida do posible, de normalizar ese nivel de azúcar, que chegue á normalidade e intentar seguilo ao longo do tempo para que non desarrolle ningún problema asociado a diabetes. Faltábanos a proteína, non sei se hai algunha proteína especial que recomendes. Bueno, principalmente sempre tiramos do peixe, sempre recomendamos o peixe por diferentes motivos. Primeiro, polas súas propiedades nutricionales e segundo tamén porque a nivel calórico sempre ten menos aporte calórico que as carnes rojas, tamén nos vai vir ben máis o pescado para o colesterol que a carne. Entón, por exemplo, aquí vamos coller que temos aquí pescado azul, que ademais é da nosa terra, que sempre temos que tirar de produto autóctono. Mellor o peixe azul, entón? Bueno, non debemos de demonizar o outro peixe, pero o peixe azul durante un tempo estuvo como un pouco negativizado fai moitísimos anos e agora sabemos que o peixe azul precisamente nos vai a dar moitos aportes de ácidos grasos esenciales, o omega 3 famoso, que nos vai a dar moitas propiedades a nivel cardiovascular, tamén a nivel do colesterol. Servirían os ovos tamén, non? Aínda que están caros. Os ovos, agora mesmo estamos nunha situación especial, pero de feito os endocrinos sempre recomendamos o consumo de ovo porque é un alimento fácil, disponible e rápido de cociñar. Moitas veces, claro, ahora fixemos isto, teríamos que cociñar, etc. Pero hai moitas veces que cando a xente chega pola noite a casa tarda moito en cociñar. Que cociño? Bueno, pois podemos facer unhos ovos cocidos, ovos revoltos, en diferentes opcións que nos vai aportar un nutriente sen necesidade de tirar de algo que sexa menos saludable. Gema, poderíanos explicar que temos aquí?
Os aparellos fundamentais para unha persoa que ten diabetes, non? Claro, a base de todo é o cambio de estilo de vida, pero despois nosotros evidentemente temos tratamentos. En os últimos anos o que fixo a tecnoloxía é axudarnos ás persoas con diabetes a ter maior control e, sobre todo, maior autonomía sobre a súa enfermidade. A palabra que usamos moitos os médicos é empoderar ao paciente, é dicir, que o propio paciente sepa manexar a súa enfermidade, evidentemente, con nosa axuda. Clásicamente, nosotros tiñamos o típico glucómetro que é para controlar o azúcar, que era o da gotiña do dedo, que é o que conoce todo o mundo, para mirar o azúcar, que con isto pinchábamos, aí mirábamos o azúcar, e desde fai un tempo temos isto que son os sensores da glucemia, non sei se alguno de vosotros na rúa o viron. Cada vez vese máis, Este aparatiño aquí colocado no braciño, que é o máis común, vale, o que ten o noso sistema de saúde de forma mayoritaria. Isto é un aparatiño que se queda colocado no brazo 15 días e vai nos medir o azúcar casi minuto a minuto, e nos vai a dar a información ben no móvil ou ben nun aparatiño, que nos permite ter unha información continua de como está o noso azúcar. E, sobre todo, tamén nos vai dar información de como nos sube o azúcar. Sí, como fluctúa, non? Efectivamente, por exemplo, os pacientes moitas veces o din, é que o arroz blanco súbeme moito. Fago un pico e digo, claro, por iso sempre lle decimos de tomar o arroz de forma integral, porque a maneira que fai ese alimento de subir o azúcar é menor se é integral que se é cocido. Serve tamén como unha ferramenta de educación neste sentido para aprender que é o que me fai subir o azúcar ou non. E despois, por suposto, temos os tratamentos. Temos pastillas, como sempre, pero sí é verdad que me gustaría facer un pouco de hincapié na insulina, non? Porque a insulina sempre moita xente a demoniza, mesmo o meu pai, bueno, non sei se sabedes, eu son endocrino. Comentaches, non? Nesta profesión precisamente polo teu pai. Efectivamente, decidín ser endocrino porque o meu pai ten diabetes tipo 2 desde fai moitos anos, aínda que eu xa era endocrina, non quería insulina. E entonces sempre que falo cos pacientes sempre lles intento explicar que a insulina, cando hai que poñer, é un elemento necesario que nos vai axudar, a ter bon control, e agora mesmo pois tenemos insulinas de nova xeneración que van en bolis, hai unha que actúa durante todo o día, vamos ter outra que ás veces a necesitamos poñer se nos sube un moito o azúcar cando comemos. Pero sempre facer hincapié que a xente que lle acaban de poñer agora a insulina que non pense mal, moi mal. Claro, é que a xente tenlle medo, non? É unha ferramenta para axudarnos, en realidad. Eso mismo, hai que pensar que é unha ferramenta para axudarnos. Levamos máis de 100 anos desde que se descubriu a insulina. A insulina salva vidas e axuda as persoas que a necesitan a ter mellor control. Así que desde aquí, por favor, esa mensaxe, claro eso mismo, que a xente teña en conta que a insulina, cando é necesaria, hai que poñela, que non pensen que o están facendo mal, porque ademais moita xente ás veces síntese mal e dice, non, que me puxeron insulina porque o fixan mal. Non, a veces é porque simplemente porque o necesitas. Pues non se pode explicar mellor. Gema, non se pode explicar mellor. Moitísimas grazas por ilustrarnos sobre a diabetes no Día Mundial. Un forte aplauso para Gema.